Dúas mulleres resultaron feridas esta madrugada tras caer dende o peirao de Rianxo o coche no que viaxaban. O coche caía na area a unha altura de 3,5 metros. Dúas mulleres foron evacuadas esta madrugada como consecuencia dun accidente rexistrado no peirao de Rianxo. O suceso producíase ás 6:30 da madrugada, cando ISP de 57 anos e MEG de 54 anos de idade veciñas de Rianxo se dispoñían a dirixirse á súa casa despois de unha noite de traballo. O coche no que viaxaban, un Seat Altea, precipitábase ao mar dende o peirao de Rianxo á altura da rotonda da Lonsa, por causas que se están a investigar. A sorte quiso que nese momento a marea estivera baixa, polo que as ocupantes do turismo saíron sen dificultades, pero precisaron asistencia médica. De feito, foron evacuadas nunha ambulancia de urxencias sanitarias, unha ao centro de saúde da localidade e outra ao Hospital de Santiago. Foi un particular quen alertou ao persoal do Centro Integrado de Atención a Emerxencias 112 ás 6:30 da madrugada. A chamada permitiu aos xestores do 112 activar un operativo de rescate no que participaron os bombeiros de Boiro, asentes da Garda Civil, voluntarios de Protección Civil da localidade e a Policía Local de Rianxo. Un vehículo que sufriu unha saída de vía na rúa Paseo da Ribeira, ali xa entrando na zona portuaria, xunto a unha rotonda, e, bueno, saleuse da vía e caeu ao mar. Nese momento a marea estaba baixa e caeu sobre superficie seca e resultaron feridas as dúas ocupantes do vehículo, a condutora e a masa pasaxeira, feridas con pronóstico reservado, foron evacuadas en ambulancia. Pola súa banda, os servizos de emerxencias encargáronse da retirada do vehículo antes da subida da marea que xa tocaba as rodas. Para iso servíronse dun guindastre e o coche quedou depositado en zona segura dentro do peirao. Desplazouse unha actuación de bombeiros a todo lugar, ao chegar ali comprobaron que un coche había caído, que a marea estaba na baixa e bueno, estaban as dúas persoas que estaban dentro do coche habían saído polos seus propios medios. O noso traballo consistiu en colaborar coas ambulancias no traslado das persoas que iban, unha foi ao centro de saúde e outra foi ao Hospital do Barbanza, perdón, ao Hospital de Santiago, e despois retirar, cando veu a grúa, colaborar na retirada do coche, unha tarefa que tivo que ser rápida porque estaba subindo a marea, entón para evitar que o coche quedara tapado pola auga, pois se fixo rápido ca súa da grúa. Neste porto de Rianxo non é a primeira vez que un vehículo se precipita ao mar. Na maioría dos casos soen suceder por un despiste do condutor. Dende a Policía Local piden maior prudencia, dado que en zonas do porto non hai barandas que separen a auga da estrada. Non é moi frecuente, pero si ten caído algún vehículo por diversas circunstancias. Pois nada, precaucións, tomar todas as medidas de seguridade oportunas para, bueno, non acercarse ás beiras da zona portuaria. Xa hai señalización tamén que indica ese perigo.